O Pazo de Goiáns converteuse nun escaparate de deseño sostible coa inauguración da exposición de Juan Ares. A mostra reúne pezas creadas a partir de redes de pesca recicladas. Veciños e visitantes participaron este luns na inauguración da exposición de Juan Ares no Pazo de Goiáns. A proposta do deseñador boirense espertou un grande interés entre os asistentes, que puideron descubrir pezas de mobiliario creadas a partir de redes de pesca mariñeira recuperadas. A liña de Juan Ares é unha proposta de deseño máis de autor, vale? E todo isto comezou cun primeiro proxecto que fixen en Muxía, que era un hotel pequeniño, e onde lle propuxen ao cliente a posibilidade de facer o seu propio moble inspirado no mar. E a partir de aí naceu unha vía moi interesante onde, sobre todo, insisto, a nivel persoal, a nivel creativo, tiñas ese horizonte máis aberto sin estar limitado, insisto, a distintas cuestións. A mostra reúne traballos desenvolvidos ao longo dunha década e presenta diferentes coleccións inspiradas no mar e no aproveitamento sostible dos recursos. Esta xornada nace un poquinho en relación ao que se celebra o día 8 de xuño, que é o Día dos Océanos, e o mar, verteba un poquinho de distintas maneiras a nosa vida. Algúns se dedican directamente ao mar, outros se dedican ao deseño, pero sempre ten un poquinho esa ligación co mar, e aquí vamos a ver un poquinho a miña prisma, a miña visión do mundo do mar a través do deseño, que é o meu eido profesional. Unha combinación de creatividade, artesanía e compromiso ambiental que chamou a atención do público dende o primeiro día. É un orgullo que talento boirense este triunfando a nivel nacional e internacional e que parte da súa obra permanezca aquí na xoia da corona, como este Pazo de Goiáns, para nós é un orgullo. Sabedes que ten moita cuerda, que fala, e además que o vive, a verdade que transmite e o vive. E a verdade que, aquí en Boiro temos moitísimo talento. Ademais da inauguración, celebrouse un coloquio no que Juan Ares reflexionou sobre a importancia do respeto ao medio mariño e sobre as oportunidades que ofrece a economía circular no ámbito do deseño. A exposición poderá visitarse durante todo o mes de xuño no Pazo de Goiáns.